potentes, con forza, grazas ao uso do alto contraste, o cal lle permite acadar esceas únicas cargadas de misterio e expectación. Pódese dicir, por riba do interese expositivo deste proxecto, que o traballo fotográfico de Alberte posee un elevado interese artístico que evidenciamos con claridade nas impactantes, equilibradas e belas imaxes presentes nas composicións deste artista novel. Branco e negro, como vedes todas, por que? Bueno, agora estou facendo incursión na cor tamén, pero realmente o branco e negro gústame, probablemente porque a miña memoria así de cando era rapaz, lembro sempre, cando vía fotos en branco e negro, non? Pero o que había, a cor empezou bastante máis tarde. Se vexo fotografías de fotógrafos así, grandes fotógrafos, tamén, salvo a partir dos anos 70, todo é en branco e negro. E logo, porque o branco e negro para min sintetiza moito o principal da foto que eu quero resaltar. A mí me parecen fotografías magníficas, quer dizer que unhas fotografías urbanas onde toca moi ben os matices do branco e negro, estas profundidades, a veces como ese misterio da soedade, ¿no? En algunhas figuras que están solitarias, que buscan dentro dunha ciudad un sitio onde reposar ou onde divertirse. E penso que este é unha... Bueno, aparte de que é unha expresión magnífica, creo que aquí podemos ver un pouco, como di Alberte, ese percorrido do branco e negro, que a veces o branco e negro é moi traicionero, porque se non consigues diferenciar estas calidades. Nós, cando traballamos en grabado, sabemos que os matices, os grises, poden ser pegadizos, poden ser quedar como pegajosos, non? Entón aquí supo diferenciar os espacios, que iso é moi importante na fotografía en branco e negra. Eu non vou dicir nada así técnico ni artístico, porque despois do que falaron tanto Alfonso, Pepe como o autor non teño nada máis que dicir. Para mí é unha sorpresa, eu Alberte coñecino fai 8 anos, nun dos meus destinos polo Rosal, pero eu non sabía que se dedicaba a fotografía, foi moito despois. E bueno, un día propuxo, olla, que che parece, se podo levar? E bueno, pues, vamos a ver. Comentei os coordinadores da sala, aos cales lle quero agradecer desde aquí outra vez o traballo espléndido que facedes. E bueno, pues démoslle para adiante. E o resultado creo que é máis que, non sei, a min eu quedei sorprendido porque non che coñeci o traballo, sinceramente. Entón, nada, gracias por confiar no Liceo e reiterar o que dixo Alfonso, que, bueno, pues que si que o Liceo pensamos que debe ter un espacio, como así o ten, donde artistas, pues tanto pintores, escultores, fotógrafos, bueno, pues teñan eso, un lugariño onde poder expoñer o seu traballo e darlo a coñecer os demais, e desde logo que así o seguiremos facendo.